Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Que tal, como están? 10 anos xa levan exaltando o mexillón de Galicia con denominación de orixe protexida aquí en Rianxo. Miren que colas hai xa para degustar esas máis de 3.000 racións que se prevén servir esta noite. O vapor, a vinagreta, en empanada, ata 7 formas diferentes de preparalo. Este ano, unha máis, ata 8. Con cal se quedan vostedes? Bueno, son Ramón Vicente, o presidente da Asociación Gastronómica Cultural da Festa do Día do Mexillón de Rianxo. A verdad que levamos 10 anos, estamos de aniversario. E falamos dun mexillón de denominación de orixe protexida. Sí, a ver, levamos 10 edicións facendo sempre o mismo, e polo tanto non hai que cambiar nada. Cada distinción de denominación de orixe protexida. O mexillón reúne unhas condicións diferentes, aínda que todo é galego. Nos collemlo con DOP porque creemos da DOP. E, por tanto, así o facemos. Que ten este mexillón, non, que non ten o do outro lado? A ver, o mexillón das Rías o que ten é unha textura e unha calidad que é inigualable do mundo. Por que motivo? Porque ten ese sabor, ese hábitat, ese plato que come aquí entre nós que o fai diferente do resto do mundo, sin duda. Temos o vapor, como non podía ser de outra maneira, vinagreta, escabeche, empanada de millo, empanada de trigo, croquetas. Faltan dúas, no, non? Sigo. Temos terramar con fabas, cambiámoslo, era terramar, ahora metémoslle fabas. Por certo, está moi rico. E depois tartaletas de mexillón. E depois temos o menú de degustación, que serían compónse de un plato de 3 componentes, donde vai 3 variedades diferentes de produto. Nos o que tratamos é de que a xente que veña á festa pois que continue vindo, e bueno, e nos contentos, eles contentos, que é do que se trata. Faiche suejo o uniforme que lle estás poñendo aí ao mexillón? Home, isto é unha alja de Porto Muiños aquí, de primeira man e tal. E nada, estamos traballando con mexillón fresco de aquí. Bueno, e innovamos aquí un pouco un produto novo. Bueno, como lle chamas, dis? Isto puxamos o nombre así de bocado desdoblado, porque o mexillón vendo desdoble e tal, e, bueno, inventamos aí un pouco, sacamos por aí o nombre do plato. A ver que son destas de probar todo. Todo enteiro así na boca? Home, claro, iso é un sabor, Veña, va. Todo enteiro? Eu agarroche isto. Non sei se me vai caber na boca. Eu penso que sí. Estou aquí na zona de degustación do mexillón. A ti que tarefa te tocou?
Pues hacer as croquetas, facer as croquetas. Entendo que levan mexillón. Sí, son croquetas de mexillón. E ti falas elaboradas ou como ti encargas? Son caseras, facímolas. Pedimos. E canto tempo podes botar ti aquí facendo croquetas? Toda a tarde. Toda a noite. O tempo que faga falta. E de vez en cando collerás, non? Que teñen unha pinta. Veñen por aí picar. Que preparades? Aquí tedes os do vapor, entendo, non? Pois sí, hai aquí 3 potas que están ao vapor e estamos esperando a que salan. E o vosso traballo que consiste exactamente? Pois veñen directamente da fábrica e despois o que facemos é colocalos dentro da pota con un pouco de auga e loureiro, esperar a que se cozan e despois teñen que cada un manipulalos para presentalos no plato. Dime, canta xente sodes aquí? Sobre 35 ou 40 personas ou máis seremos, entre rapaces que están colaborando, despois os pais dos rapaces, e bueno, é un pouco pois o enfoque é recaudar con este produto maravilloso que temos aquí, pois recaudar fondos para poder pois participar nas diferentes regatas e ter activo o Club de Remo, no que participan moitos rapaces e sobre todo a xuventude aquí de Rianxo. E que non se perda esta tradición, non? No, esperemos que non. De feito, pois cada ano, sabes, son as 9 da noite, máis do 50% que tiñamos preparado, pois xa vai de camiño. Pueblo, de onde sodes? De Boiro. Ah, bueno, do pueblo de Rianxo non sodes. Do Ladiño. Do Ladiño, ben. E vides aquí a Rianxo porque o mexillón como en Rianxo non hai outro. Non hai outro, non. A verdade é que estaba moi bon. Probamos distintos platos e a verdade é que todos genial. Distintos platos, cal prefires? Cal che gustou? A mí é que a mí encantan os mexillóns a vinagreta. Entonces, para mí que é o mellor, pero sin duda tamén o escabeche. O escabeche tamén é o rei. E este ano había unha receta nova, non dixéronos? Unha especialidade nova. Non a probastes? Si che dixo a verdad, non sei. É que é a primeira vez que veño. Anda! E como se che deu este ano por vir? Pois nada, dixeron, vamos hasta Rianxo a ver que tal está. Moi ben, non? É moi ben, a verdade é que é genial, a mí encanta, e como me encanta o mexillón, pois mellor ainda. Vos sodes máis clásicos, un mexillón de toda a vida ou gustamos innovar que hai aquí unha receita nova? Pois a min gustame de todo tipo, a min o mexillón, como sea, o vapor, o escabeche, de calqueira maneira, encanta. E aquí todo estuvo genial. Sí, non, que a auga da ría, vos de ría, a auga é diferente. Sí, este sabe máis que este é de bateas, pero este é o bateiro, pero... Que lle preguntamos ao experto? Non sei. Ten o mexillón de Rianxo, non? De Rianxo máis de Boiro, de Rianxo solo non. Serán as ajos das rías e así que sabe mellor. E notase cando un mexillón é daqui galego, con denominación de orixe? Se nota, si, no sabor, na textura, así, notase moito. No color, algúns no color tamén. Está moi diferente o sabor. Eu vivo lá en Nova York e o mexillón como aquí non hai alá. É moi diferente, ten un sabor diferente, non son tan grandes, alá son pequenos de todo e aquí hai bo mexillón aquí, sí. Bueno, que sorpresa mexillóns aquí na festa do mexillón. Pregúntasme que levamos mexillóns ao vapor, moi ricos. Ti non te arriscas, non? Non arriscas co mexillón. Non, porque isto así é o sabor natural e como máis nos gusta, o natural. E poderás con todo eso. Bueno, non che vou confesar o secreto, xa vamos pola segunda ronda, pero están moi ricos. Veña, chao. Gracias. Se tocou vos traballar aquí, bueno, a colaborar, non? Sí. E probastes algún mexillón, seguro que sí, non? Pregunto. Sí. Cal deles? Hai 8 tipos. Todos habería que probarlos para saber se están bons. E iso que te encargas de asegurar que todo vai ben, non? Sí. Bueno, e agora aquí desfrutando da festa, ou? Claro. Despois daqui, que toca? Pois seguir aquí e dormir. Porque mañá hai que levantarse para ir volver a traballar. Falan como se tivesen 50 anos, así me gusta que traballadoriños sodes. Mandade un saludo
A Canal Rías Baixas, vende a festa de... Un saludo! E hai que estar sempre de festa! Animadísima porque estamos na festa do Mexillón. Sí, eso sí. Por qué? Cheguei hoxe en Rianxo, que veño de Francia, Anda. é festa do Mexillón. Pois aí estamos. Chegaches de Francia só para comer mexillón. Bueno, E para máis entre cousas. comillas. Porque ali en Francia estes mexillóns non hai, non? Non hai, non. E os mexillóns de aquí son únicos. Que teñen? Que teñen estes de Rianxo que non teñen os de alá? Alá son mexillóns moi pequenos. E aquí son moito máis grandes e teñen un sabor daqui. O que me gusta a mí. Terás que levar uns pouquiños para cando volvas, non? Eso sí. Podo levar para lá. Levo latas, polo menos. Por lo menos algo é algo. Bueno, a seguir ca festa. Gracias, chao. Estás sacando unha foto os mexillóns. Para mandarle a miña filla, para que vea que comemos bien. Para darlle envidia. Claro, Vos de onde sodes? los de Vigo. Ya estuvimos el domingo pasado en el de la Souba, los productos del mar también. O que ven? ¿Hay más? ¿O que ven? Home, será por festas. Aquí imos de festa Sí, en por festa, eso. xa o di o programa. Que había moita festa. Sí. Bueno, a degustar. Muchas gracias. Venga. Sí, comín. Provei de todo, un poquinho de todo. Por exemplo, Pois empanada de millo, mexillóns, a vinagreta e de trigo. Está todo riquísimo. e o top, cale? O top para min é de millo. Non o provei eu, ves? Pois sí, está buenísima. Porque ten empanada non te leva. Pois ten o mexillón, un poquinho de cebolla, e a masa de millo, supoño, non o sei como facerán. A secreta tamén a receita. Bueno, no, máis ou menos, penso que se fai Ben, faciliña, ben, non? sí. E viñeches con Pois esta é miña hermana, que son de Nova York, e o meu marido. de Nueva York. Pero entendes galego? You speak galego? Sí, son gallega, como Bueno, vale. entender? A falar eu en inglés, pero xa non falamos en inglés. No, gallego, que estamos en Galicia. Dixeches ti, vou marchar un momentiño de aquí de Nova York para ir probar o mexillón. Claro, e todos os anos veño. Eu son daqui, E eres de aquí de Rianxo mesmo. mesmo de Rianxo. O que pasa é que levo moitos anos, alá 30 anos. E que ten este mexillón, muller? Que ti eres de aquí e sabes ben o que ten este mexillón. Ai, pois eu non sei, pero saben riquísimos. Eu creo que son os mellores de Galicia. Invitas a que veña xente, non aquí a tua... Hombre, claro, pero aquí eu non vexo de Rianxo nadie, nada máis que somos nós. O mesmo pasou co da Xouba, é unha vergoña. Pero que veña todo o mundo, o que? Claro, teñen que vir porque está todo moi rico, e se non vimos os daqui, entonces Pero os isto, de fora. claro, entonces acabase tamén isto. Nada, non hai con quen contar. Pero moita xente, igualmente. Sí, sí. Aquí ano tras ano medramos. O sea, hombre, esperemos, ¿no? Esperemos. Sí. Graciñas, aos catro. De nada. Eu vexo aí moita cáscara de Nuestro Señor. Sí, estamos empezando. Inde despedir máis. No, para ahora non, para ahora chegou nos bens. Pero moi bons. Que foi o que comestes? Pois mexillón ao vapor, un menú de degustación e dúas racións de empanada. O menú de degustación que leva... Pois... Levaba, porque aí xa non... Mexillón con fabas, dúas croquetas e unha especie de paté de mexillón así con a tartaleta de baixo. Algo probarías agora que non probaches antes ao mellor na tua vida? Sí, a tartaleta e o mexillón con carfabas estas, está todo moi bo. Nós somos profesionais das gastronómicas, xa vimos ca silla posta, porque xa sabemos o que hai, non é? É así. Aquí non vos esquiniña, non vos molesta ninguén.
Claro, porque somos... Sabes, esta é a zona VIP, entonces aquí nadie se pone, máis que nós, non sei por qué. Sodes VIP, que xa sodes expertos en festas, Expertos en festas gastronómicas, así, de campo. Como están estes? Hoxe están, non? Están bons, están moi bons. As cousas e todo o que tomamos moi bo, moi ben. Chin polos bateeiros. Chin polos bateeiros. O Clube de Remo de Rianxo tamén, que é o que axúdanse desta maneira tamén a que sigan adiante, non? Dito, graciñas aos dous, ¡Viva a Festa do Mexillón! De onde vides? Cuéntame, preséntame. Pues venimos nosotros de Madrid. Anda. Todos de Madrid. Pero ellos son gallegos, ¿eh? Por aquí hay muchas. Su madre es gallega. Digo yo, como escuchaste ahí, el mejillón llegó hasta Madrid, ¿no? El mejillón de Rianxo. Sí, claro, buenísimo además. Famoso allá. Muy famoso. ¿Qué tiene que te guste tanto? Tiene la textura perfecta, el sabor ideal. Parece que me está facendo un anuncio de mexillóns. Bueno, ahora me pagáis, ¿no? Los vendedores de mejillón, ahora una racioncita gratis. De Madrid tamén? De Madrid tamén, todos familia, sí. Todos familia. Cal é o teu preferido? Mira que probastes aquí... El con fabas. Está buenísimo, es el primer año que lo probamos y es maravilloso. Nos gusta que innovéis. No sé si esto se hacía antes, pero es el primer año que lo probamos. É o primeiro ano que traen esta especialidade. Buenísimo. Xa vos sonaba a vos a festa do Mexillón de Rianxo, xa viñestes máis veces. Venimos muchos años. ¿Cuántos años llevamos aquí? 25. Non ten a festa 25, pero vos xa... Rianxo sí. Rianxo sí, llevamos muchos años. Ah, en Rianxo hace muchos años y la fiesta a lo mejor desde que empezó. Sí, claro, desde que empezó. Todos los años venimos a la fiesta. Y volveréis. Volveremos. Me encanta el mejillón. Súper nutritivo y nada, muy saludable y como te dicen que siempre hay que tomar mucho mejillón, pues lo tomamos de todo tipo. ¿Para la figura o cómo? Para la figura y para la salud, que es lo más importante. Invitas a la gente, ¿no?, a que en su dieta incorpore el mejillón de Rianxo. Tienen que incorporar el mejillón de Rianxo de todas las formas. Al vapor, vieira, con la salsa vieira, con las faves estas que hemos probado por primera vez. Nada, fantástico. Otra que me vale para el anuncio do mexillón de aquí de Rianxo. Fantástico. Desde Connecticut. Pero entendes o galego? Un poquiño. Un poquiño. Como din os dali de Connecticut que bo está o mexillón de Rianxo, non? Rianxo's mussels are great, the best. Oh, the best mexillón. Mexillón best. Desde Zimbabue, aquí con lo mejor de Galicia. Buena combinación. Una buena combinación, por supuesto. A ti te gustan, por lo que veo, los del vapor, ¿no? Los mejillones al vapor. He probado de todo y luego con el albariño queda de lujo. Imprescindible, ¿no? Un buen vino al lado del mejillón. Sí, por supuesto. Imprescindible y ha estado de lujo y además aquí se organiza todo muy bien. Estamos muy contentos de visitarlo un año más. ¡Que viva Rianxo! ¡Viva Rianxo! Eu non sei como poden estar tan tranquilos na casa e non estar aquí en Rianxo gozando deste manxar. Empanada de millo de mexillón. Aquí me quedo tan agustiño, con boa xente, con boa comida en Rianxo. Uns minutiños de publicidade e a volta, aquí estarei. Colabora Concello de Rianxo. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de Atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina.
pillástesme aínda comendo, xa vedes que non me farto. Aquí seguimos na festa do mexillón de Rianxo, imos seguir falando coa xente, degustando este manxar e preparándonos xa para a música do final. Viña, viño! Viemos conhecer esta zona e descobrimos que havia aqui esta festa e viemos aqui. Estamos encantados. De onde eres? Guimarães. Anda, daqui do ladiño, bueno, do ladiño dos nosos veciños os portugueses. Xa probastes os mexillóns? Sim, deliciosos. Estão. Deliciosos. Ali en Guimaraes, que é o que tedes así rico, delicioso? Tudo. Bueno, claro, que che vou predicir. Menos peixe, menos pescado e marisco, mas... Temos que ir a Guimaraes, xa me dixeron que era moi bonito. E diste co mexillón de Rianxo non o probaras ti como a él, non? Sim, é diferente, é especial. Obrigado. Obrigado, muito obrigado. Imos preguntarlle a Mari Carmen cantos tickets levan vendidos ata agora, que son casi as 10 da noite, que xa dicían antes que iban por o 50%. Cantos tickets levades vendidos? Non sei, pero de momento ainda son as 10, estamos hasta as 12, pero moi ben, moi ben, moi ben. Eu vexose verde moi... Sí, vamos ben, desde as 8 da tarde vamos ben, vendemos hoxe moi ben. Que pide a xente? Pois mexillóns, vamos, todos están buísimos, e todas as variedades están moi boas, e mexillóns, e de beber tamén pide a xente. Non paras, Nieves? Non paras? No, a verdade é que estamos moi contentos. Eu tratos ben e eles a mí tamén. Claro, muller, se che ve. Facendo cola, non? Aquí estades todos, espera. Cantas horas levas aquí esperando? Acabamos de chegar ahora mismo, así que nada. Ya tedes a paciencia... Sí. Pero vemos que hai moita xente, non? Non esperabas ti tanta cousa aquí, ou? Pois non sei, nunca vin, é a primeira vez que veño. Como se che deu? Me cadra. Iso que son daqui, Non, é verdad que son daqui, pero nunca vin. E logo? Porque non que me cadraba, cadroume hoxe. E que contenta, non? É que ben? Ben. Porque eu de mexillón non entendo. Eu viña ver se están bons, polo menos. Non entendes de mexillón, pero de papalos entendes ben? Sí, diso sí, ímolo intentar, polo menos. Ainda non comiches? No, vamos agora. Chegamos agora. Colliches o tique, que colliches? Collín 3 racións. A ti solo? Para máis para a pequena, para a pariante. Para probar un pouco de todo do que por aí. Aproveite. Gracias. Levo isto. Ponlle nome, muller, que eu non sei que nome ten. Non sei, son tartaletas, croquetas, mexillóns en escabeche, outra igual, pero con mexillóns en a vinagreta. E pasaches toda a semana sen comer para comer todo isto hoxe? Non é para mí sola. Isto lixeiro, Isto tamén é... Isto é un aperitivo. Despois bailar, baixar. Depois veremos. Ao acabar isto xa veremos. É a primeira vez que vimos esta exaltación. Nós somos cerquiña de Santiago, pero me enterei pola radio de que había unha mexillonada e dixo que a boa noite que está hai que aproveitar. E viñemos dar unha voltiña e a probar os mexillóns de Rianxo. E xa comeches logo? Xa comín. Home, estuven aí papando empanada de millo, mexillóns ao vapor. Que comestes vos? Comemos empanada, comemos... Queríamos croquetas, pero só está permitida para os nenos. E nós deso xa pasamos. Os nenos xa fostes. Exactamente, xa fomos nenos. Ahora temos nenas e netos. De que? Tanto limpia e pouco come. Carallo, mira como estou. Mira como estou, carallo. Tapacha muller. Todo de mexillóns, solo mexillóns. Empanada de mexillóns, empanada de millo, empanada de trigo, mexillón cocidos, paté de mexillóns. Unha alegría, é porque é de Ribeiro. Ai, bueno, xa dicía que algo faltaba, claro. É máis barata que o albariño. Dime, que eres a muller? Dime. Eu só bebo, dá-me a vida que só bebo o viño.
senón non chegaba a nada. Anda. Pero vas beber esa botella a ti solo, non me digas. Non chega a nada, esta é a primeira. Esta é a primeira, despois xa miraremos. Está a muller aí botando ollo, ti vigilamos o marido, ti vigilamos. Home, eu xo vou levar para casa. Meu cuñado é máis grande que min, non? Máis alto. E parece que é máis guapo. Eu non, eu son máis completo e máis esbelto. Así para que te estás vendendo? Estás te vendendo a ti a ti. Quero a ver se collo outra que esta non me cae. Ai, como te escoite, co viño e cos mejillóns, como te escoite. A ver se sale algunha hora a salir na televisión. Aquí vinos a probar, polo menos sacar o gusanillo ese. Aí tiñes gusanillo de mejillóns de Rianxo. Porque ahora vivo en Puentes de Sures, ali non chega moito mexillón. Temos que vir buscar aquí. De toda la vida de Dios, veraneantes de aquí de Rianxo, un pueblo súper bonito. Nos encantan los mejillones, las croquetas están. Que te mueres, ¿verdad, Chusi? Sí. ¿De dónde sodes? Yo de La Coruña, pero vivo en Madrid desde hace 15 años. Mi amigo es polaco y mi amiga de Guadalajara, de Rianxo. Y de Guadalajara, Polonia y ahora en Rianxo. Pues porque tenemos raíces aquí. La familia de mi mujer es de aquí. Su abuelo, su padre eran de aquí. ¿Qué dices tú cuando estás allí en Guadalajara? La comida de aquí, ¿no? La comida aquí de la tierra de la mujer. Que es lo mejor de España. Claro, es lo mejor. La comida gallega, yo siempre traigo algún kilo de más cuando vuelvo. Claro, todos los años. Intento cuidarme, pero siempre cae alguno más. Aquí en Galicia no se puede, ¿no? No se puede, no. No se puede. ¿Cómo se di en vasco que bo está o mesillón? Qué bueno está el mejillón de Rianxo. Vale, dale. Oso ederrak daude. No entendí un pimiento, pero bueno, entiendo. Goxo-goxoak. Oso-goxoak. Goxo-goxoak. Vale, menos mal que me dedicaba a otra cosa. Porque lo que es vasco... ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿No? Qué bien estáis aquí. Muy bien, muy bien, muy bien. Nos encanta. Estamos muy contentos de estar aquí. Bueno, llevamos muchísimos años aquí, así que queremos repetir todos los años y lo seguimos haciendo. Así que somos rianceiros cuando venimos aquí, somos rianceiros. Pero allí por el norte, por el País Vasco, Euskadi, se come también súper bien, ¿no? También muy bien, muy bien. No, pero por eso también venimos aquí a seguir comiendo bien lo autóctono, lo que sabemos que es bueno de aquí, de Galicia y de Rianxo. De Guadalupe, la Ribeira, descalciña pola area, parece unha rianceira. Descalciña pola area, parece unha rianceira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques rianxeira, que te vas a marear. Outra vez. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques rianxeira, que te vas a marear. Bueno. Vimos amenizalo, bueno, comer uns mexillós e pasalo ben nesta festaza. Se non era a primeira vez ou sí? É a primeira vez que vimos a festa esta de Rianxo, sí, a tocar. A comer, non? A comer xa viñemos máis veces, sí, xa non é a primeira, sí, moi ben. Que ides tocar hoxe? Pois imos tocar muñeiras, jotas, pasodobles, para bailar, agarrado, solto, enxebre, total. Para todos os gustos. Sí, para todos, rumbas, o que queira a xente bailar.
Pois así, a ritmo de Jota, despedimos esta 10ª edición da Festa do Mexillón de Rianxo. Agardamos que veñan o ano que ven. E agora deixámoses cunhas imaxes do xantar mariñeiro, bicos a moreas. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo! Pasade, pasade! Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor! E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. ¡Sácate de diente, rapaz! ¡Ja! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.